reír Mandiña. Durante 2 años, a xente común do Reino de Galicia, organizada na Santa Irmandade, co apoio de concellos, fidalgos, coengos, ata do rei de Castela, derrubaron en Galicia canta fortaleza había. Decían que eran niños de malfeitores. Entre 1467 e 1469 viviron, polo tanto, os galegos en paz, sen señores, sen fortalezas. Nun antes nun despois houve en Galicia unha revolta social tan importante. Foi un tempo, polo tanto, de paz, de xustiza, de seguridade, baixo a suprema autoridade da Xunta da Santa Irmandade do Reino de Galicia, que é a orixe histórica da actual Xunta de Galicia. Dicía logo a tradición popular que daquela os gorrións corrían tra os falcóns. Arredor de 27 fortalezas lle derrubaron os irmandiños só a Mitra Compostela, entre elas as Torres da Lanzada e as Torres do Oeste en Catoira. Isto prova o alto grau de conflictividade social que se estende polo século XV e o interese popular en destruir o símbolo do poder señorial, o castelo ou fortaleza. É o mesmo interese que poñen despois os señores en facela reconstruir. En 1469 os señores volven a Galicia, derrotan os irmandiños en campo aberto, pero fracasan diante das cidades amuralladas da Santa Irmandade. Teñen que pactar e iso dificulta a súa grande ambición de reedificar as fortalezas derrocadas en 1467. A mi grande parte delas nunca se volveron a edificar, é o caso das Torres do Oeste. En 1480 os reis católicos envían a Galicia ao gobernador Fernando da Cunha e o licenciado Chinchilla coa idea de implantar o poder público nun país dominado por unha nobreza levantisca e feudal. Suscitan o apoio dos populares, derrocan 40 fortalezas reedificadas logo de 1469 e se implanta un segundo período moi prolongado de paz, xustiza e seguridade protagonizado polos reis católicos e pola monarquía e que trouxo a Galicia ventaxas e tamén algunhas notorias desventaxas. Con todo, a memoria popular gardou durante 100 anos o recordo daqueles tempos que, como decía o cura Rui Vázquez, a Santa Irmandade e os populares lograron que os cabaleiros ficaran como viñeron ao mundo, desnudos, sin vasalos e sen terras.